de que había un debate público, un debate político, pero que non era unha posición unidireccional, non? Sobre que facer ou como acoller a todas estas persoas, non? Bueno, aquí o que tedes é un mapa aproximado do que son algúns dos principais pasos polos que se produciu este éxodo masivo e tamén o que algúns dos principais campos e lugares de internamento dos refugiados. Ademais de outras instalacións hospitalarias que tamén se foron creando para asistir. Tens que pensar que moitos dos que pasaron eran persoas que estaban feridas, eran soldados feridos, etc. Entón, bueno, se foi creando, ou se foi habilitando, por así dicirlo, unha pequena infraestructura para atender a toda esta xente. Dunha maneira seguramente moi lenta, porque non estaba preparado, pero dende logo sí que se fixo, e tamén compre reseñar. Bueno, aquí hai moitas imaxes. Temos a sorte de que temos realmente non solamente bastantes imaxes que o que foi o fenómeno, sino algunhas realmente dunha extraordinaria calidade, non penso eu, vamos, non sou eu, pero quero dicir que vamos, que a mí realmente me impacta, non? Pois neste caso, por exemplo, o que temos aquí é unha imaxe concretamente do paso do que é a fronteira en Portbou. É unha fotografía dun pintor colombiano, Manuel Moros, que coa súa cámara foi seguindo, digamos, o que é o periplo dos refugiados. El mesmo se converteu en refugiado tamén, e que ademais estivo en Collioure. Despois, cando foi a invasión alemana e a ocupación, fuxiu dali, fuxiu a Toulouse, e deixou as súas fotos enterradas nun xardín onde un neno as desenterrou, as atopou, gardounas durante 70 anos e alá polo ano 2008 saíron todas a luz. Algúnas fotografías realmente que non fai falta explicadas, que son realmente extraordinarias pola súa calidade, non? E como representan tamén ese momento de absoluta incerteza, non? E de cansancio e as circunstancias nas que se produciu este fenómeno, non? Outras son moi coñecidas. Esta, sabedes que é unha foto de capa, non? Que é un grupo de internados que viñan de Argel-sur-Mer e que van ser trasladados a outro campo, neste caso Barcarés, cando foi habilitado para un pouco, digamos, quitar a presión sobre o campo de Argels, non? E reducir un pouco esa cantidade de persoas que ali se aglomeraban, non? Esta outra imaxe son imaxes todas dos pasos de fronteira, pois neste caso unha imaxe peculiar, porque vemos os xendarmas axudando a levar as maletas, non é unha imaxe habitual, pero hai varias imaxes destas, non? Quería ofrecer así tamén un pouco os contrastes, non? Que deu este fenómeno e tamén as expresións, como sempre hai, de humanidade, non? E de colaboración, non? Esta outra tamén, pois unha imaxe tamén dos xendarmes, pois neste caso indicando ou levando a este grupo de exiliados que chegan, non? Unha imaxe un pouco distinta. Os xendarmes aquí xa aparecen con unha función como máis de guardiáns, non? De que se están precavendo de algo, non? Bueno, esta é unha das imaxes das moitas que hai de Argel-sur-Mer, a praia, e das circunstancias nas que se atoparon, que foron, como dicíamos antes, sin ningún tipo de infraestructura, literalmente rodeados, pero deixados a súa sorte, non? Por lo menos nas primeiras semanas, non? E isto tamén é parte da creatividade, non? Dos internados en Argels. Houbo toda unha serie de manifestacións culturais dentro do campo. Se chegaron a publicar 2 xornais, realmente algo extraordinario, con máquinas de escribir que algúns levaban e que guardaron nas súas maletas. Algúns se dedicaban a facer, hai unha colección toda de esculturas en area, non? Con distintos motivos españois, incluído o que é o escudo, non? Da República.
Isto é tamén parte deste mundo, non? O campo de Barcarés é un óleo dun coñecido creador e debuxante catalán, Josep Subirats, que realmente reflicte un pouco que a vida ou como estaban as infraestructuras do campo, neste caso, como vedes, moito máis conformadas, xa con barracóns, etc. Antes se falaba dos internamentos e do papel tamén das mulleres, as mulleres que tiveron algúns centros de internamento particulares, nas que estiveron soas ou estiveron acompañadas dos seus fillos, e a presencia constante no recordo de todo isto dos nenos. Unha cantidad enorme de nenos que pasaron a fronteira e que formaban parte de todo este colectivo ou este contingente de exiliados. Isto é a fortaleza de Collioure, que será un dos lugares, como dicíamos antes, onde se exerce unha función punitiva e, polo tanto, aí había unhas celdas nas que pasaron algúns republicanos españois considerados peligrosos, ben porque intentaban fuxir ou porque eran anarquistas ou algunha circunstancia particular que os identificaba. Bueno, e agora quería deixar tamén un espacio para falar, e xa con isto acabo. Nos temos a sorte de ter recabado unha verdadeira inmensidade de entrevistas, de voces, de persoas que proceden, neste caso, do proxecto Nomes e Voces, que agora están aquí guardadas no departamento. Agora se creou unha unidade documental que chamamos Terra e Memoria, onde todas estas entrevistas, estes documentos están disponibles para a súa consulta. E nesas voces temos moitas que teñen que ver con este fenómeno da retirada, porque a retirada non foi algo que se circunscribiu a xente que habitaba en Cataluña, non solamente eran cataláns ou incluso xente que venía directamente do que era a caída da fronte de Aragón, sino que saíron persoas procedentes de moi distintas partes de España. E, por suposto, como non podía ser menos, había moitos galegos que fuxiran nos primeiros momentos con peripecias vitais moi diversas e que despois acabaran recalando co exército republicano ou coa parte, digamos, que quedaba en poder da República, e acabaron pasando tamén o que era a fronteira. Entón, vamos a empezar, son uns fragmentos breves en que nos contan parte da súa experiencia en primeira persoa. Vamos a escuchar. E agora nos vemos. Non me quería dejar pasar hasta que parece que si no me dejaba entrar, hasta que comenzó todo, dije que eran 1.000 millones de combatientes y todo pasaron por ahí, hasta que después me dejaron pasar y nos llevaron a un campo de concentración. No, nos llevaron a un castillo que no sé cómo fue, que tuvieron los alemanes en la otra guerra, ahí detenidos, en ese castillo. Y después de ese castillo nos llevaron a los campos de concentración. Y en los campos de concentración estábamos ahí como animales. ¿Y en qué campo estuvo usted de acuerdo? Sí, Peneda de Lles, se llama Barján, Peneda de Lles. No sé si era Peneda del río o era el pueblo, pero pasaba un río por ahí. Y estábamos ahí, malísimamente apiados, me moría de hambre, hasta que tuvieron que hacer un... ¿Eran todos hombres o también había mujeres? No, él no había, eran solo hombres, sí, eran todos hombres. Y después, de repente, me mandan una carta de París y me entero que me querían mandar afuera, que iban a formar iban a tratar un barco que iba a quedar francés y nos mandaban para México y para Chile, que eran los países que nos recibían, porque en Argentina no venía ningún calor, y en ellos tampoco. Y entonces, de repente, cargaron los papeles, había una representación en Francia de los republicanos, y me
mandaron... A través de ustedes, ¿puede ser? Sí, sí, sí. Y de repente me mandan, me salí del campo. Salimos unos guantes. Mais ou menos en que foi no ano 39 iso, non? Sí, fue más o menos poquito de meses en el campo. Bueno, esta historia que nos conta, perdón, porque non se escoita todo ben que se debería, non? Este home, Inocencio Alonso, que era de Nigrán, fuxiu, tivo unha destas persoas que fuxiu, ademais neste caso foi enrolado, que se pasou o que era do exército franquista ao exército republicano, e a partir de aí fixo a guerra cos republicanos e acabou pasando o que era a fronteira. E a súa historia o que nos fala precisamente de pasar por centros punitivos, non explica por qué exactamente, en condición de que a él o mandaron ali, pero polas referencias que nos dá foi así, e debía ser unha persoa que ocupaba algún tipo de posición concreta dentro do que era o exército republicano, por iso tamén se te vai facilitar o que é a saída a través dos servizos estes de evacuación, neste caso a Chile, que non de pasou a maior parte da súa vida, e volveu xa moi maior a Nigrán, e aí onde tivemos a oportunidade de facerlle esta entrevista, e aí onde nos deixou tamén algunha frase como que a liberdade é o máis importante, sen liberdade non hai nada, que reflite un pouco que foi a súa experiencia vital. Outro caso, isto por exemplo sería un exemplo desta saída, este paso polo campo e a saída cara a América. Outro caso diferente vai ser o de Guadalupe Pérez Rey, que vemos aquí, que por distintas circunstancias tamén acabou nos campos de internamento, como unha nena, neste caso, e a nena que está coa súa nai, mentre o seu pai estaba recluído en Arguelles-sur-Mer, onde el morrerá de frío, como le pasou a moitos outros. Entón, bueno, ela nos recibiu tamén, nos contou un poquinho que eran os seus... Sí, que nos mandamos para Francia, mandarnos a Francia. No teníamos ni por dónde salir. Mi padre tenía carro, pero en la guerra el carro lo entregó al ejército. Y cuando íbamos evacuando, pasó el carro y el chofer de mi padre, y nos vio en la carretera. Entonces él dice, no, quédense aquí, no caminen más, que yo vengo y los llevo hasta... Nos llevó, no me acuerdo, Gerona creo que fue primero. Sí, a Gerona nos llevó. Y dice, los puedo trasladar hasta Gerona, y de ahí ustedes tienen menos campo hasta la frontera, porque andaba como una cuestión militar, porque no podía hacer más. Y llegamos a Gerona, y ahí pasamos a Figueres. Y de Figueres, casi política pata, como dicen aquí, pasado la frontera a Francia. Y ahí estuvimos en un campo de concentración, primero en un refugio en Orleans, y después pasamos ya a un campo de concentración de refugiados españoles en San Siromán. Y nosotros regresamos a España, ya los alemanes habían entrado en París. En Francia lo que nosotros hicimos es primero, sí funcionó muy bien la Cruz Roja en esa época, ¿verdad? Realmente yo me sacaba el sombrero con ellos, porque llegaba así gente de todos los países y teníamos nosotros como 3 o 4 días de estar en Orleans. Nosotros pasamos a Francia el 2 de febrero, eso sí me acuerdo muy bien. Y por el 15 de febrero, así, ya sabíamos nosotros dónde estaba mi hermano y dónde estaba mi padre, que estaba en Arguelles-sur-Mer. Ahí estaban los dos. Y incluso un amigo de mi padre, bueno, sabíamos todo el tiempo lo que hay que saber por medio de la Cruz Roja. Y ahí lo que hicimos nosotros, que estuvimos, pues, mi padre se murió en el campo de concentración, no lo aguantó. Se quedó helado y se murió. Lo llevaron al hospital, pero
Mi padre pudo ir a verlo, yo no, porque más bien conseguí que ella le dejara ir, que nunca me explico cómo mi madre pudo ir desde Organes a Marsella, creo que fue, a donde fue, para llegar al campo, cuando ella de francés ni siquiera yes sabía, ni yes, ni oui, ni nada. Y la metieron en el regresó y fue. Y vio a mi padre. Pero ya cuando ella llegó, ya mi padre estaba muy mal. Al día siguiente, que volvió a verlo, ya se había muerto, se murió una noche. Entonces la cuestión nuestra en ese momento fue, pues que si llegábamos a España, mi hermano, aviador rojo, no le iba a quedar muchito que contar, ¿no? Entonces la cuestión de mi madre era, y luego otra cosa, que ya cuando nosotros pasamos a Francia, a pesar de nosotros la guerra que habíamos pasado, yo por lo menos, en ese momento yo tenía 17 años, encontré que los franceses tenían más miedo a la guerra que la que podíamos tener nosotros, que habíamos pasado mucho. Pero estaban horrorizados y desde que nosotros llegamos hablaban que se venía la guerra europea, como se vino. Porque lo presentían, a mí me parecía que no iba a haber nada. Pero ellos presentían mucho y mi padre entonces decía, una guerra europea, tu hermano aquí ya lo veo, que lo vuelven a enrolar otra vez en la aviación y... Él acabou exiliándose tamén en Costa Rica, que é onde fixo a súa vida. Ela nacera en Coruña, no ano 1922, acabou exiliándose en Costa Rica e voltou a Coruña, creo que nos contara, pois xa no ano 78, 79, non? De todas maneiras nunca se quedou, xa voltou a visitar e tal, pero nunca se volveu a adaptar, non quixo volver a quedarse aquí. E, bueno, unha última historia, que hai moitas máis, pero que si me gustaría tamén facer referencia a de José María Rey Suárez, que nos recibiu na súa casa de Corme, tamén para contarnos pois, o que foi o seu periplo, que é tamén o periplo de alguén que acabou fuxindo, dando moitas voltas, e acabou entrando por Irún, en Francia, para seguir loitando, para loitar por republicanos, e acabou, como di el, volvendo a España tamén por Irún, nunhas circunstancias diferentes, non? Este é un caso de unha persoa que ao final voltou a España, voltou a Corme, e tamén acabou sufrindo as consecuencias porque acabou pasando un período importante de anos en prisión. Aquí nos vai contar un pouco como foi ao momento da partida. Y entonces, ¿se acuerda dónde estaba? Sí, en Surmer, Francia. Y era un campo grande, había mucha... Era un campo grande, era una playa grande, por detrás tenía alambrada y por delante agua, mar. ¿Y cómo les trataron a llegaros? Bueno, nos trataron como prisioneros, más bien como prisioneros que por refugiados. Nos daban mal de comer que yo, mientras estuve allí, a base de pan y unas lentejitas ¿Y la pierna se le curó? allí la pierna me hacía las curas un médico, pero por fuera nada más, ¿no? Porque adentro debió de ser una bala limpia de todo, porque no se limpia todo. Y curó y además curó y sin pero quedó la pierna. No dejó secuela ninguna. Bueno, ¿Y cuánto tiempo estuvo allí en el campo de Surmer? estaría más o menos un mes. Más o menos estaría un mes. Y al mes me reclamó mi padre de Corme. Me reclamó, vino aquí a Coruña y por el cónsul francés me reclamó. Y vine para casa. Pasé
simplemente para acabar, quería facer unha referencia ao respecto moi brevemente da memoria, non? Dicir, todo o que ten que ver coa memoria destes acontecementos evidentemente nunca quedou apagado, porque continuou nas familias, continuou a través de distintos testemunhos, persoas, etc. Pero sí que é verdade que no plano do que son as políticas públicas, o reconhecemento público, pois foi unha cuestión que quedou bastante lateralizada, vamos a dicirlo así, non? Entón, houve unha serie de cambios moi importantes que podemos situar a partir do ano 2000. Tanto dende que a zona española, neste caso dende Cataluña, como tamén dende o caso dende a propio exemplo francés. Houve un fito importante que foi a creación do MUME, que é o Museo Memorial de Exilio, que está en la Jonquera, e que empezou a formarse, digamos, alrededor do ano 2001, ainda que non se inaugurou, non empezou a funcionar ata anos despois, ata o ano 2007-2008. E que fai un traballo agora mismo moi importante en relación co que é a memoria de todo este fenómeno, tanto da retirada como tamén en conexión con distintas entidades francesas relacionadas co que son os propios espacios de memoria. Feito, fai máis actividades educativas, de itinerarios da memoria, caminos de la retirada, etc., conectado tamén con todo este entramado que se coñece como o Memorial Democrático e todo o que ten que ver coas políticas de memoria en Cataluña. Despois, pola parte francesa, pois a verdade é que tamén o tratamento memorial de todas estas cuestións foi tardío e tivo un lugar de referencia no campo de Argel-sur-Mer coa colocación de algúns fitos, como un monolito que recorda estes acontecementos e tamén aquí no lugar que se coñece como Cementerio Republicanos, porque é onde socorreron a moitos dos que ali morreron, e que ademais creo que vais ter a oportunidade de visitaros que vaiades con Cristín, pero tamén hai agora mesmo un centro de interpretación, é dicir, hai tamén un lugar, digamos, non solamente os monolitos, sino tamén un centro de interpretación algo un poquinho máis recente. Bueno, aquí justamente antes se falaba da chegada pola veña da